A idea, lóxicamente, foi unha idea nocturna, como todas as boas ideas deste mundo, non? Xan, que é o meu irmán, compartíamos un grupo anteriormente, estábamos nunha etapa na que necesitábamos algo máis, e aí xurdiu a idea de dicir, temos que conseguir construir un grupo de gaiteiros atrevidos, que fóramos capaces de subirse a un escenario e facer un concerto, que non se xa só para a música folk, que non se xa só para unha orquesta. Temos que entender que daquela, no ano 90, non era fácil, non era... Os gaiteiros casi subían a un escenario pedindo permiso. Antes sí, os gaiteiros alternaban coa orquesta, pero que pasaba? Que os da comisión falaban coa orquesta, mira, van subir os gaiteiros e van tocar unhas pezas mentre vos ides cear. Entón, subían lle poñan un micro diante, malamente, marchábanse todos, daquela nin sequera había técnico de sonido diante da mesa, sino que tiñan a mesa ali a un lado do palco, e que eran palcos, non eran escenarios. Visto dende hoxe parece un anacronismo, non? Pensar nunha cousa así, pero daquela así era, non? Pois temos que buscar xente atrevida. E conectamos rapidamente con Xavier Martínez, que era un gaiteiro de Guillarei, que ensayaba nunha banda de gaitas en Vilanova de Arousa e entusiasmoulle a idea, eso está feito. Xa tiñamos tres, había que ter un cuarto elemento que tiña que ser unha persoa que tocara a gaita. Entón Xavier foi quen nos dixo, hai un rapaz en Cambados que, mira, é un rapaz novo, claro. Problema, era un rapaz novo, non queríamos saber nada de rapaces novos porque despois van cambiando a vida e se estropea o proxecto. Bueno, era un rapaz novo, pero non vos preocupedes, ese rapaz na cabeza só ten unha gaita. Chegado un día, recibín a chamada de Xavier Martínez, que me chamou dicindo que falara con Xan e con Toniño. E, bueno, eu xa os coñecía, non en persoa, pero si os coñecía de que tiñan o colectivo Paseniño. E, bueno, Xavier foi un enlace, digamos, porque Xavier a min coñecíame de estar tocando na banda de gaitas de Vilanova de Arousa. Ese foi o primeiro paso dun proxecto. Estábamos cos cimientos e vendo se realmente podíamos ideolóxicamente casar ben estes catro. Efectivamente, tiñamos as ideas moi claras, sabíamos moi ben por onde queríamos ir. Que hai uns músicos xa con boa formación e coa xuventude e coas ganas suficientes de facer un traballo serio e digno, pero curiosamente, supoño que por causa da proximidade, os seus maestros, xente de un sentir moi fondo, adícanse a buscar as referencias nos propios gaiteiros, é dicir, non se deixan un pouco levar, por decirlo con todo respeto, por cantos de seré, senón que van claramente, están decididos a buscar esa referencia. Dímonos conta de que podía ser un proxecto moi interesante. Lóxicamente non sabíamos a onde íamos chegar e moito menos nos imaginábamos que íamos chegar ata aquí hoxe. Como ben sabemos, Trixadura é un formato xa inventado hai moitos anos, a finais do século XIX, con Aires da Terra. Pero neste caso, o que, por as casualidades da vida, Trixadura éramos 4, logo fomos 5, e logo fomos 15, ou somos 15, facendo ese mesmo formato, un coro galego con un grupo de gaitas, digamos, un pouco máis completo e o acordeón. Pero o que sí fomos logrando pouco a pouco foi unha posta en escena que poda competir e poda dar, sobre todo,
ademais de coidar o espectáculo, dignificar a figura do gaiteiro, xa en primeiro plano a música tradicional, non? Treixadura comezou sendo un grupo instrumental e dentro do repertorio instrumental de Treixadura sempre guardábamos algunha parte, algún momentiño para cantar, porque ademais de tocar música tradicional en Treixadura temos desde os inicios unha querencia especial polo canto popular. O que sucede que evidentemente nós tiñemos un hándicap moi complicado que éramos cinco músicos que intentábamos cantar pero que non somos 5 cantantes e sempre nos demos conta de que había un teito moi complicado de superar que era intentar cantar, intentar facer canto popular dentro do grupo. Unha vez que eses gaiteiros teñen esa referencia, indudablemente, como decía, aparece nun momento dado a necesidade de incorporar as voces, é como algo natural, é a expresión do espectador que escoita e quere participar. Esas son as voces, son o Orfeón. A eses gaiteiros xuntouse nun momento dado, xuntouse o pobo, xuntouse a expresión da voz, a expresión máis natural, máis sinxela, que é Orfeón. O pretexto de gravar un tema, A Chula de Pontevedra, dentro do terceiro traballo do grupo, ese pretexto abreunos a porta ao canto popular porque decidimos incluir un grupo de 10 voces solamente en un tema dese disco. Daquela, antes da creación do Orfeón, pois resulta que facíamos a veces unhas ceas de amigos onde nos xuntaban os músicos, gaiteiros, a cantar. E recordo que nunha ocasión, mentre ceábamos, pois Xaquín acercouse a min e díxome se non lle importaba pois colaborar nun disco con Treixadura, non sería cantar. E o resultado escoitalo foi tan impresionante para nós, foi como se nos quitasen unha venda dos ollos e nos dixeran isto é o que vos queredes facer e isto é o que vos necesitades para conseguilo. Sempre me andan preguntando por que non levo monteira, deixeina no ramalliño, na romaxe da Armenteira, na romaxe da Armenteira, ai alelo, ai alalo. O que aporta o Orfeón a Treixadura é un pouco a parte da manifestación máis popular. En toda a música aparece normalmente primeiro a melodía, nun contexto actual a melodía é, digamos, a parte máis concienciada, máis elaborada do que vai ser toda a música. A voz é a expresión natural do pobo, do que sabe de música ou non sabe. Eu creo que o Orfeón abre un camiño inesperado que todos dábamos por feito que sucedera antes, como tiñamos por referencia o grupo Aires da Terra que fundara a finais do século XIX, Don Perfecto Feijóo, e todos bebíamos dos coros, dos grupos de gaitas, pero o plantexamento do novo Treixadura, do novo Orfeón, non era, digamos, para ser un proxecto a largo prazo, senón que era algo puntual nun disco. A conexión que Treixadura ten co público a nivel vocal é moito máis potente que a nivel instrumental. O calor das voces, o calor das coplas, das cantigas fai que o grupo se traia ao público ao escenario e ese é a gran baza de Treixadura, ese é o noso gran valor e é o que tentamos de coidar en cada concerto, en cada arranxo, que haxe esa conexión e que o público se meta dentro do concerto. Entón, o éxito que sucedeu inmediatamente foi tan ben acollido que ao pouco, pois, os membros de Treixadura, que son os instrumentistas, os gaiteiros, pois decidiron retomar a idea dos Orfeóns xuntos cos grupos de gaitas. Entón, plantexáronse un disco no que hasta agora era o instrumental o que dominaba o proxecto e se acompañaban algúns temas de canto, pois fixeron unha inversión. Fixeron que todo o disco a partir de agora fose cantado e que as gaitas foran un acompañamento natural do Orfeón. Entón, esa foi a espita da actual formación do grupo, foi o cambio definitivo de Treixadura. A partir dese momento, Treixadura xa nunca volveu a ser un grupo instrumental, senón que quixemos ser un grupo vocal. Eu nastín Coristanco
fazo amores co meu. Casei logo en Ardaña y en Noicela miudé. Estamos no antigo García Barbón, no que hoxe en día é o Teatro da Fundación A Banca, un pouquiño para presentar ao público galego un resume da nosa carreira, da carreira de Treixadura. Treixadura cumpre este ano 25 anos de trayectoria e decidimos escoller un lugar emblemático para poder celebrar tantos anos de carreira musical e escollimos o García Barbón por varias razóns. Primeiro, porque este teatro é un dos mellores teatros cos que conta o país. É un teatro que soa moi ben e ademais é un teatro moi elegante e moi bonito, e entón decidimos que era o mellor marco para poder facer un resumo dunha trayectoria musical que ten moito que ver co García Barbón, porque todos os discos de Treixadura se presentaron aquí, dende o primeiro ata o último, e para nós ten un significado moi especial. Esa foi a idea inicial que nos moveu a estar hoxe aquí. O concerto desta noite vai estar un pouquiño argumentado en unha pequena viaxe dende os inicios de Treixadura ata a actualidade. Vamos a facer unha revisión de temas que pertencen a todos os traballos de Treixadura. Algúns deles van a ter uns arranxos distintos dos arranxos orixinais, porque nos apetecía un pouquiño actualizalos ao que estamos facendo agora mesmo, pero ademais vamos a incluir temas novos que representan un pouquiño a semente que queremos deixar a partir de agora de cara a un futuro. Este espectáculo non implica para nada o fin de Treixadura, pero sí implica o fin dunha era. Son 25 anos nos que nos queremos pechar un pasado musical que nos dou moitísimas alegrías e queremos pechalo con un broche de ouro, e esta é a mellor forma que entendemos que temos de facelo. Que eso viene de familia. De familia. Pero sí, a verdad que o vexo divino. Efectivamente, chegar e tocar, entón deixar todo O que pasa é que todavía teño que me tiren aí as líneas. Isto non está tirado, a verdad, Nando? Vale, pues esto no, pero tiro eu, espera. Tranquilo. Mira, esto... Ahora xa está tirado. Non dixen nada. No. Moi importante nun día como de hoxe. Ser capaz de poder abrir o acordeón. Ai, tal e como colocaste os objetos no terreno. Tenho aquí un lío montado. Que menos mal. No concerto pasaron xente que para nós ten un significado moi especial. Tivemos unha colaboración moi emotiva que foi a aparición no esteario de antigos componentes do grupo que por unha razón ou por outras deixaron Treixadura en algún momento da nosa etapa e esta noite queríamos recuperalos, queríamos volver a sentir no esteario a súa presencia. Dende Xan López, que ademais foi fundador de Treixadura, e Xavier Martínez, ata o Chirlo, Antón Guisán, de Tino Vaz, xente que en determinados momentos cantou connosco, que decidiron tomar outros camiños musicais e aceptaron encantadísimos a invitación de estar esta noite, de estar esa noite connosco no teatro. Bueno, pues no concerto de hoxe hai varias das persoas que, lóxicamente, ao longo dos 25 anos as vidas van mudando, algúns tiveron que deixar o grupo, pero 25 anos despois é un reencontro feliz de toda esta xente, porque eles abandonaron o grupo, que nunca abandonaron foi a amizade co grupo, nin cos compoñentes. E hoxe atoparnos todos nun escenario facendo un gran orfeón
é algo que ten que ser moi emocionante, estamos todos contentos e ao mesmo tempo ilusionados e moi emocionados de poder xuntarnos casi todos. E tivemos tamén unha colaboración que para nós foi todo un agasallo, xa que estábamos un pouquiño festexando 25 anos, quixemos facernos un agasallo a nós mesmos e contamos ese día coa colaboración de Cantigas e Garimos, que é un dos coros decanos do noso país e que estivo connosco interpretando uns temas que para eles tamén son moi especiais porque están dedicados a unha persoa que estivo en Treixadura, que estivo en Cantigas e que faleceu hai uns anos, que era Morgan, e entón ese nexo de unión entre Cantigas e Garimos pois foi un dos momentos máis bonitos da noite. Ademais, a entrada de Cantigas foi especialmente espectacular porque utilizamos un recurso, xa que estábamos no teatro, utilizamos un recurso moi teatral que era un telón que se levantaba e que nese momento eles aparecían con unha luz de fondo e, bueno, a xente quedou moi gratamente impresionada con esa entrada. Cantigas se quedaron encantadísimos porque ademais é un coro co que temos unha grandísima afinidade. Tanto eles como nós coincidimos con un xeito moi particular de entender a nosa música, de reinterpretar a música tradicional e dende hai xa varios anos compartimos membros dos dous grupos, compartimos repertorio e temos un feeling e unha conexión que nos levou a que ese día pois fose a entrada de Cantigas e os temas que fixemos con eles fosen momentos moi especiais da noite. Comida para músicos, artistas, técnicos, persoal. Tienes que meter primero. Vale. Y ahora ponche. Póñelo, mételo. Xa, primero mételo e despois. Logo apretalo. A verdade é que en Treixadura nunca nos plantexamos facer un traballo ao vivo ata este momento porque nunca conseguíramos estar absolutamente satisfeitos do noso directo. Treixadura é un grupo que emociona dende o principio ata o final dos concertos, que levamos anos facendo moitísimos concertos donde realmente sentíamos que había unha conexión co público, pero non acabábamos nós de sentirnos realmente cómodos coa idea de poder plasmar eso en un traballo. Estes últimos anos encamiñamos o noso repertorio, o noso tipo de ensayo, encamiñámolo a conseguir un directo especialmente potente, especialmente emotivo, que enganchara coa xente. E este ano 2014,
nos demos conta de que era o momento. Estábamos no punto no que a conexión público, o grupo, estaba no punto álxido, e ese foi un pouquiño a chispa que nos levou a gravalo. Buscábamos un xeito especial de conmemorar 25 anos e unimos as dúas ideas de poder plasmar a conexión co público de directo con esos 25 anos, e o resultado foi o traballo que estamos presentando. O directo xa foi moi explosivo desde o principio. Eu acordo que tamén nos sorprendeu as primeiras veces que tocamos en público nun concerto que era unha explosión, e o público reaccionaba de forma que nunca víramos con un grupo de gaiteiros. E iso corroborounos na idea de que estábamos no camiño que buscábamos.